A proposta de Portos de Galicia de operar con contedores de grandes dimensións nos peiraos da Pobra do Caramiñal e Ribeira pon en xaque os estibadores e as empresas consignatarias que operan a diario nestes dous portos. Eles non se opoñen á actividade en sí, pero sí ao seu emprazamento, pois consideran que prexudicaría a súa actividade diaria, xa que se reduciría a súa zona de traballo, o que ralentizaría a descarga, e polo tanto menos competitivos con outros peiraos, poñendo en serio risco o futuro dunhas 700 persoas. Nós non nos negamos a que veñan os contenedores. Nós o que pedimos é que os cambien de ubicación. Na zona da entrada do porto hai unha esplanada bastante xeitosa na que poden apilar ali os contenedores e, ademais, teñen a báscula ali ao lado por se queren pesar os contenedores. Da outra forma teñen que descargar o contenedor no barco, leválo á báscula e vir outra vez con el para dentro para metelo no porto. Da maneira que dicimos nós sería sacalo do porto, pesalo e xa almacenalo, con que evitarías unha zona de trasego de contenedores. E, aparte, non habría a máquina para traballar porque estaría na outra zona. Entonces poderíamos traballar tanto nós como a eles. Si agora nos leva máis ou menos 15 días descargar un barco destes, entre 12 e 15 días, da outra forma nos levaría uns 20-25, co prexuicio para a empresa que fleta o barco, porque subiríalle o coste de atraque do barco. Entón, isto que fai? Que as empresas estén baraxando a posibilidade de levar os barcos para outros portos. Se levan os barcos para outros portos, cerca de 400 personas xa traballando solo a 3 barcos na Pobra, verían peligrar o seu posto de traballo. Por esta razón non descartan emprender movilización se Portos de Galicia non rectifica e plantexa unha nova ubicación para os recintos de contedores refrixerados, que serán empregados para almacenaxe. Manifestar a nosa preocupación pola decisión da Xunta de Galiza, concretamente de Portos de Galiza, de levar a cabo unha concesión a unha empresa para establecer aquí no peirao contenedores de frío, ocupando unha superficie de 1.650 metros cadrados que hipoteca dun xeito moi importante o normal funcionamento da actividade aquí no porto. Como podedes ver, aquí hai actividade onde á vez traballan persoas, móvense vehículos, hai guindastres, hai cintas transportadoras e o espazo en este momento xa está prácticamente todo ocupado. Non entendemos como se pode facer unha concesión para unha empresa en concreto que significa de facto a privatización dunha parte deste peirao para uso exclusivo dunha empresa.